agradecer o apoio dos grupos da oposición, aclararlle o PSOE que non... Na iniciativa non se solicita en ningún punto que se retiren as competencias autonómicas. Simplemente é preciso unha iniciativa a nivel de Estado que garanta que eses dereitos se manteñen nas comunidades. Porque o que está claro é que porque non exista legislación adecuada nas comunidades, o goberno do Estado non pode mirar cara a outro lado cando se están conculcando os dereitos fundamentais de centos de persoas. E desgraciadamente, eu o dixen na miña intervención, a lei aprobada o ano pasado, alén de que tampouco foi posta en marcha, non se tomaron as medidas contidas no texto legal, nos, de feito, o meu grupo, abstívose porque non se tiveron, non solo, xa non é que non se tiveran en conta as emendas que ampliaban e melloraban o texto que propuso o noso grupo e os outros grupos, senón que se eliminou grande parte fundamental do texto proposto nun inicio. A realidade é que no ámbito sanitario, que é onde poñemos maior énfase dentro desta iniciativa, o texto legal aprobado o pasado ano non garante a atención a estas persoas, non garante as intervencións cirúrxicas nin o tratamento médico, sino que simplemente se di que se garantirá según a necesidade e o criterio clínico. Desgraciadamente, isto tampouco se está a poñer en marcha e, de feito, tenemos que traer máis iniciativas aquí avaliando ao propio texto legal. A intención de hoxe era, precisamente, que esa despatologización da transexualidade chegase ao goberno, a debate ao goberno central, tendo en conta os colectivos sociais. Desgraciadamente, vemos como o Partido Popular utiliza excusas para pues, non votar a favor de algo que... simplemente reclamar que se cumplan cos dereitos fundamentais de centos de persoas, neste caso, as persoas do colectivo trans. Vostede falaba de sensibilidade da sociedade, pero se ve que o que non ten sensibilidade é o goberno e, neste caso, tamén o seu grupo. Porque dicir que desde aquí pretendemos que o Parlamento Galego dirixa a política do Estado é absurdo. Absurdo porque continuamente debatimos nesta Cámara iniciativas que solicitan ou reclaman un posicionamento ante o goberno central. E é obriga do Parlamento de Galicia e obriga do Goberno galego posicionarse para defender os dereitos das galegas e galegos e os dereitos sociais. E, polo tanto, a iniciativa que se traía hoxe aquí o que pretendía era que esta Cámara se pronunciase a favor dos dereitos das persoas transexuais e trasladase esa postura política ao Goberno central. Pero vemos que o seu grupo non ten ningún interese. Simplemente o din de palabra, pero logo xa se ve, o vimos ano pasado co recorte de dereitos contidos nesa lei, co recorte das sancións, co recorte mesmo das propias definicións, e o vemos agora cando teñen que recurrir a esas argucias para escudarse en que non van a apoiar esta lei. E evidente que ali é responsabilidade política suficiente, pero aquí tamén a debería haber. E vemos como vostedes prefiren escudarse neste tipo de excusas antes que defender os dereitos das persoas transexuais. Probablemente porque a vostedes non lles conveña outra vez parecer ante o Partido Popular do Goberno Central que están defendendo cousas que ali non lles deixan defender. Esa é a sensación que trasladan hoxe e a sensación que trasladan hoxe tamén é un total desleixo nesta materia, parece que lle dá igual e unha total insensibilidade. Eu lamento que esa vai a ser o resultado da votación, nada máis dicir que evidentemente voltaremos a traer iniciativas neste senso e iniciativas para avaliar o que non está a facer o Goberno galego en canto a materia LGTBI. Gracias. Procedemos.